Eran as primeiras semanas da pandemia cando o consultorio de Paradela pechaba as súas portas para de momento non volver a abrilas. Case 4 anos despois, o Concello de Meis solicita á Xunta que devolva o local, que é de titularidade municipal. O certo é que no último ano e pico, o que estamos a ver é que o local está totalmente abandonado, non hai rastros de que pase xente por ali, de que, ademais, incluso xa se ve que non hai nin rodeiras de entrar. Entón, é certo que o edificio se está deteriorando. O inmoble divídese en 2 andares, na parte alta son varias as entidades que desenvolven ali a súa actividade. No baixo está situado este dispensario que agora o Concello se compromete a rehabilitar para dotalo de novos usos. Entón, é a intención do Concello, proceder á súa reparación e proceder a utilizala para outros usos que sexan necesarios, non? Entón, o que fixemos é enviar un escrito á Consellería, poñéndolle de manifesto este extremo e pedindo que non o devolveran. No seu día se había cedido uso, pero non a titularidade que sigue sendo municipal, e pedimoslle que a maior brevedade que responderan, porque consideramos que xa non ten sentido manter esa cesión. A alcaldesa avanza, ademais, que farán este mesmo procedimento no consultorio de San Martiño, que previsiblemente pechará cando este rematado o novo centro de saúde meisino. No caso do ambulatorio da Rochela, o obxectivo do goberno local é trasladar ali servizos sociais. É un edificio municipal e que, como xa sabedes, o Concello que, ademais o levamos no noso programa electoral e esperemos cumprilo, é cando teñamos un novo centro de saúde trasladar a Rochela os servicios sociais do Concello, que están aquí na planta baixa, pero consideramos que ese edificio é moito máis amplo, que ademais salvagarda máis a intimidade das persoas que acudan como usuarias e ese vai a ser o fin que lle demos no futuro, non? A outra cuestión é que tamén se leva falado moito estas últimas semanas en relación